Que novidades hai no exame de Filosofía da PAU 2026? Moi boas, son José Manuel Domínguez, profesor de Filosofía do IES Salvaterra de Miño, e imos ver as novidades do exame da PAU de Filosofía. En primeiro lugar, o exame consta de 4 preguntas que van ordeadas en función da puntuación. A primeira pregunta, que vale 4 puntos, será un comentario de texto. Este comentario de texto terá 2 textos distintos e teredes que escoller un. Por lo tanto, hai opcionalidade. Opcionalidade que explicaremos no próximo vídeo sobre comentario de texto. A pregunta número 2 será o desenvolvemento dun tema. Esta pregunta vale 3 puntos. E tamén hai opcionalidade nos 2 bloques que presentaremos. A pregunta número 3 é unha disertación de actualidade. Esta disertación de actualidade vale 2 puntos e faremos unha explicación de como facer esta disertación paso a paso nun vídeo próximamente. Por último, a cuarta pregunta será a explicación de distintos termos filosóficos, vale 1 punto, medio punto para a explicación dun termo filosófico e medio punto para separar os termos en 2 bloques distintos en función da corrente filosófica a que pertenzan. Por lo tanto, novidades. Primeira, na disertación non haberá opcionalidade e segunda, as puntuacións van de maior a menor. Estate atento aos próximos vídeos porque faremos un exemplo de como facer un comentario de texto concreto dos que poden caer na PAU.